Esta é a sinalización que o Concello de Pontevedra comezará a colocar esta mesma noite no centro histórico. Unha limitación de 10 km/h que afectará a todo tipo de vehículo. Nesta medida hai un obxectivo principal que é non só aumentar a seguridade das rúas, conseguir que haxa aínda menos accidentes dos que hai, sino ademais aumentar a sensación de seguridade, que é algo que temos comprobado que é imprescindível, por exemplo, para lograr a autonomía dos nenos e das nenas ou para que as persoas maiores e as persoas con dificultades na súa mobilidade pois utilicen as rúas con completa liberdade. Non só que as rúas sexan seguras, sino que ademais teñan a sensación de que son seguras. En total, o Goberno municipal colocará 13 sinais en todo o centro histórico e nas rúas do ensanche. Esta medida afectará tamén as zonas que forman parte do Camiño Portugués, o Orgullón e Virse do Camiño, aínda que o Concello non descarta estender esta iniciativa a outras áreas da cidade. O que estamos facendo con esta medida é poñer sobre o papel, sobre as rúas, o que realmente está acontecendo, que en moitos horarios a velocidade non pode ser ni siquiera a 10 porque o tráfico peonil é moi abundante e os vehículos teñen que circular adaptándose a ese tráfico peonil. Non va a suponer na maior parte do horario un problema para ningún conductor ni para ningún peón. Unha medida pioneira e vanguardista coa que se pretende que Pontevedra siga a ser un referente internacional en seguridade vial.